Presentamos en esta ocasión dúas iniciativas ou dous grupos de iniciativas, un deles sobre a avaliación que fixo o Goberno galego no primeiro mes de implantación do copago a pensionistas, sobre en primeiro lugar volver a insistir, non, no talante antidemocrático que para nós é que se dé unha rolda de prensa cando aínda non están publicados os datos oficiales. Hoxe mesmo na web do Ministerio están aínda publicados os datos de xuño e, por tanto, pois unha vez máis temos que facer unha avaliación sobre datos que se presentan en rolda de prensa pero que aínda non se publicaron e, por tanto, é posible que teñamos que modificalo unha vez que se publiquen, non? E tamén nos gustaría pois facer unha precisión sobre os termos dos que se fala destos resultados, non? Para nós, o que se produce no mes de xullo non é un aforro farmacéutico, non é un aforro de gasto farmacéutico, xa que, polo que sabemos, non disminuye de maneira importante o número de envases, nin a cantidade de fármacos por persoa, nin o prezo dos fármacos, sino que o que se produce é unha transferencia de gasto farmacéutico a particulares, en concreto a pensionistas. Nos entendemos que isto supón que en Galiza houbo no mes de xullo un recorte de 3 millóns de euros nas pensións. Un recorte que se produce, ademais, non en función dos ingresos dos pensionistas, sino en función da medicación que precisan, en función da súa saúde. Se agrava máis aos pensionistas que están máis enfermos ou que precisan de máis medicación. E, ademais, isto se produce, este recorte indirecto de pensións de máis de 3 millóns de euros, prodúcese ao mesmo tempo que se inicia unha campaña publicitaria sobre consumo farmacéutico responsable, onde unha vez máis se culpabiliza, se responsabiliza ás persoas enfermas da necesidade de racionalizar o gasto en fármacos. Non explican, por outra banda, a pesar de numerosos anuncios que incluso fixo Núñez Feijóo, a donde van esos millóns de euros que se recortan das pensións para destinalo a gasto farmacéutico. Non se sabe que destino terán, si van ser exclusivamente destinados a campañas publicitarias, si van ser, como anunciou Núñez Feijóo, destinados a construir centros de saúde, ou si van ser destinados, como nos tememos, simplemente a cumplir as necesidades de recortar o déficit, que parece que a única medida que en este momento teñen como prioridade o Goberno galego. Por outra banda, sabemos que outra medida de recorte farmacéutico, como era o chamado medicamentazo, a exclusión de máis de 400 fármacos do financiamento, se retrasa a setembro. Tiña que se implantar agora en agosto e o Ministerio decide retrasalo a setembro. Nos tamén lle preguntamos ao Goberno galego cal pensa que vai ser o impacto deste recorte en Galiza. Nos entendemos, como xa fixemos público no seu momento, que o medicamentazo vai a supoñer un aumento a moi corto plazo do gasto farmacéutico, porque vai haber unha derivación do consumo desos fármacos que deixan de ser financiados a outros máis caros e menos adecuados para síntomas leves. E, por tanto, nos entendemos que debería haber unha estrategia do Goberno galego para compensar e para dar, digamos, indicacións ao personal prescriptor para que este medicamentazo, este recorte que nos entendemos que vai ser moi grave, non afecte a saúde dos doentes en primeiro lugar e fundamentalmente a economía tanto das familias como da propia administración. Sobre isto, só nos están a propoñer medidas de transferencia de gasto a particulares. As dúas son medidas de transferencia de gasto a particulares e nos pensamos que o que debe propoñer o Goberno galego son medidas de racionalización que afecten ali onde realmente está o problema do gasto, que é na prescripción inadecuada, unha dispensación inadecuada. O terceiro tema sobre o que presentamos iniciativas é que sabemos estos días que o Goberno galego ten en riba da mesa unha proposta do Ministerio para regular o acceso á sanidade pública de polo menos unha parte importante dos
colectivos que quedaron, que quedarán sen tarxeta sanitaria en setembro, dos colectivos que quedaron excluídos da atención sanitaria porque non van ser nin titulares nin beneficiarios de tarxetas sanitarias. Fundamentalmente, polo que sabemos desta proposta, afectaría aos inmigrantes en situación irregular, pero tamén a personas residentes que non son inmigrantes e que quedarían tamén, como digo, fora da condición tanto de titulares como de beneficiarios das tarxetas sanitarias. En esta iniciativa, que esta vez é unha proposición non de lei, instamos ao Goberno galego a consensuar unha posición de país sobre este tema. Nos entendemos que a situación de Galiza é especial, é diferente da situación de outras comunidades autónomas. Entendemos que Galiza ten necesidade de que se siga a prestar asistencia universal sanitaria a todos os residentes. Entendemos que é posible en Galiza, en primeiro lugar pola irrelevancia económica que vai ter esta medida. En Galiza o número de inmigrantes a respecto da poboación é moito menor que o de outras comunidades autónomas. Entendemos que a situación dos inmigrantes que os que podan suscribir esta cuota ou este seguro que se lles ofrece van ser moi poucos e, por tanto, o impacto económico da medida vai ser realmente irrelevante. Nos entendemos que hai motivos de xustiza social que xa puxemos en riba da mesa manter o valor de equilibrio de redistribución de riqueza da sanidade pública para o BNG é moi importante. Temos posto en riba da mesa este argumento en moitas ocasións, pero malia que o Goberno galego parece que este é o argumento que menos considera, ¿no? Tamén sabemos e tamén debatimos no seu momento que creará problemas de saúde pública, porque deixará sin atención sanitaria, porque vai haber miles de inmigrantes que non van poder acudir a este seguro, que como sabedes está entre aproximadamente 700 euros para os menores de 65 anos e uns 1.800 euros para maiores de 65 anos, a maior parte dos inmigrantes en situación irregular non van acudir a estos seguros, por tanto, creará un problema de saúde pública, persoas que non son atendidas en atención primaria, que poden causar enfermidades que podan ser de tipo infeccioso, que podan poñer en perigo non só a súa saúde, senón a saúde do que os rodea. Esta medida encarecerá realmente a prestación sanitaria porque precisará de nova burocracia, de máis burocracia, polo tanto, diñeiro público destinado a carga burocrática e non a atención sanitaria e, ademais, teráse que atender en urxencias polo seu agravamento enfermidades que atendidas en atención primaria serían moito menos duras de resolver para as persoas enfermas e moito máis baratas de resolver para a sanidade pública. Tanto o Foro Galego da Inmigración como as propias asociacións profesionais de médicos de atención primaria están en contra desta medida. Existen xa colectivos sanitarios que están organizando a insumisión profesional en atención primaria. Hai xa listas a donde se poden anotar médicos e médicas de atención primaria que están en disposición de atender a estas persoas que están quedando fora dos dereitos mínimos de acceso á sanidade que deberíamos ter polo feito de ser cidadáns, polo feito de residir en Galiza. Así que pedimos na nosa iniciativa que por unha vez Feijóo actúe de presidente, que por unha vez asuma as súas competencias e as exerza e que evite que esta medida se implante en Galiza. En Galiza podemos e debemos manter asistencia sanitaria universal.